Preparen a gravata, porque chega unha nova edición de Xantar, onde a provincia de Lugo estará presente de novo con forza. A institución provincial contará un ano máis cun stand neste Salón Internacional de Turismo e Gastronómico que estará dedicado o vindeiro sábado a Lugo, motivo polo que a institución anunciou na presentación do evento en San Marcos que organizará ese día un taller de cociña impartido pola Asociación de Cociñeros da provincia. Resulta un gran escaparate para promocionar Lugo e tamén os seus produtos, pero tamén para establecer contacto con diferentes empresas de restauración, con produtores, con entidades públicas e privadas e o público en xeral, cunha finalidade clara que é a que sempre perseguimos, que é atraer o maior número de persoas a esta provincia. Na presentación en Lugo de Xantar, a deputada de Turismo estivo acompañada polo director do Salón Internacional, quen destacou que desde mañá e ata o domingo daránse cita en Ourense 160 expositores de toda España, Perú e Panamá nunha edición a deste ano adaptada á nova normalidade que terá como protagonistas os sabores do camiño con motivo do Xacobeo. E se falamos dos camiños, temos que referirnos inevitablemente á provincia de Lugo, porta de entrada de moitos deles, incluindo a máis afamado o camiño francés. A presenza institucional nesta cita busca atraer o maior número de persoas á provincia, neste caso a través da nosa gastronomía, e potenciando o modelo que promove a institución baseado nun turismo de calidade non masificado e que busca vivir experiencias. O evento contará con máis de 100 experiencias e nelas terán presenza os sabores de destinos lucenses como Sober, Viveiro, Burela, Mondoñedo, Vicedo e dos 8 concellos lucenses integrados na mancomunidade de municipios do Camiño Francés. Ademais, empresas lucenses do sector agroalimentario presentarán os seus produtos neste Salón de Turismo e Gastronómico único certificado en España.